Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codas e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana gozaremos da festa do Albariño de Cambados e da xouba de Rianxo. Tamén falaremos con Carlos Callón do seu último libro e afondaremos na tradición telleira de Vilalonga, aquí en Sanxenxo. Ademais, estaremos na Copa do Mundo de Triatlón que acaba de celebrarse na cidade de Pontevedra. Pero antes de nada, música con Juanma Lorenzo. Comezamos. Moi boas, Dani, como estades? Hoxe recibimos no set musical do Verán Verán a un grupo moi coñecido na nosa contorna, As Lembrazas. Que tal, como estades? Moi ben, graciñas. Bueno, seguides promocionando o vosso último disco, Gaela. Como está sendo a resposta da xente? Bueno, pois a verdade, sorprendentemente, está atravesando fronteiras a través do mundo da inmigración, que nós somos fillas de migrantes, e está tendo moi boa aceptación. Estamos moi contentas. A emigración, como decías, é unha parte importante deste disco, non? Sí, son cancións todas de autoría propia e en gran parte pois tamén falan da terra e do Camiño de Santiago e, bueno, de moitas vivencias que surxen ao longo dun largo camiñar, como pode ser o desamor, como pode ser os recordos da familia, como pode ser moitísimas cousas. É un pouco todo o que podemos atopar neste disco, todas estas historias. Podemos atopar cosas moi curiosas, non? Como, por exemplo, fusións entre ritmos tradicionais, porque nós sempre levamos o estandarte da nosa terra lá onde imos e fusionamos con ritmos como bossa nova, como chill out, como baladas. Bueno, traballamos un pouquinho todo e pezas moi tradicionais tamén, moi. Bueno, como dicíanos, tamén estilos de outras culturas, non? Que outros ritmos tendes de fora da nosa terra? Pois como che comentaba, por exemplo, temos un tema no CD que é un canto á positividade, que é hoxe un gran día, e é unha bossa nova, que temos que decir que hai unha parte implicada aquí que non está con nos hoxe, que é Johnny, que foi o noso productor musical desde Bélxica, que participou no disco con nos compoñendo, e esta peza precisamente pois está musicada por el. Bueno, despois do parón obrigado que houbo, agora a cousa empeza a despertarse outra vez. Como está sendo o vosso verán? Bueno, pouquiño a pouco vamos facendo cousiñas. De cara ao finales do inverno pasado tivemos unha xira, estivemos por Bélxica, estivemos por Suiza, tocamos Holanda con Johnny Vidal, que o disco foi grabado entre Bélxica e Galicia, e pois ali tamén se traballou, e bueno, por aquí pois imos facendo a nosa roldiña. E, bueno, Lembranzas está centrada só en Gaela ou xa estades traballando en nova música? Xa temos música no forno, xa temos aí un segundo proxecto de Mans de Xeitosa Producións, que é a nosa Xeiliña que nos acompaña sempre, que nos está axudando, e, bueno, hai cousiñas que empezan por aí xa a pulular, Bueno, pois mentres agardamos por eses novos temas, imos disfrutar con Gaela. Graciñas. Moitas gracias, Juanma. Voulles a contar, señores, un casamento da aldea que casa o tío Laranxo con Marica panadeira. Choran os bois polas vacas e as vacas polos becerros, así fan as castellanas cando se van os galegos. Despois que quixeches outras, acercaste a beira miña, o que comeu a faneca, que coma tamén a espiña. Non me tires con pedriñas, nin con mazas recortadas. Eu para ti non nací, non me siga las pisadas.
Aquí seguimos no Verán e falamos agora dun dos grandes eventos da tempada, a Festa do Albariño de Cambados, que regresa logo da pandemia e ademais faino coincidindo co seu 70 aniversario. Imos falar un poquinho da Festa do Albariño, para iso recibimos aquí no Concello de Sanxenxo o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, Juan Gil. Que tal, Juan? Moi boas. Hola, buenas tardes. Benvido, como sempre, ao Verán. Este ano, por fin, logo de 2 anos de pandemia, podemos dicir que con mayúsculas volve a Festa do Albariño a Cambados, non? Con moita alegría que recibimos a Festa do Albariño Rías Baixas, tiñamos ganas xa de celebrar esta festa tan señalada, por fin este ano, pois, parece que vamos a dar. Unha volta á normalidade 2 anos despois do inicio da pandemia, e que, cousas da casualidade, coincide con ese 70 aniversario da festa. Non sei como vivides na Denominación de Orixe Rías Baixas a celebración deste ano, porque, dende logo, o número é redondo e a conmemoración é especial, non? Bueno, tengo que decir que las actividades que organiza el Consejo Regulador en ningún caso se paralizaron, más que lo que son las casetas, porque no se podía celebrar, pero el Consejo Regulador siguió celebrando la cata concurso. Sí. Tuvimos la intención y la voluntad de celebrar el año pasado también el túnel del vino, pero al final no pudo ser. Pero la cata concurso, que es lo más importante que celebra el Consejo Regulador y lo que más expectación despierta. El origen de la fiesta, ¿no? El origen de la fiesta, pues eso seguimos celebrando. Y este año, con mucha ilusión, celebramos el 70 aniversario, tenemos 57 bodegas apuntadas a la cata concurso. En el túnel del vino se van a poder catar también un número muy importante de vinos, 178 me parece que son, de todas las tipologías, espumosos, blancos especiales, tintos. Vamos a celebrarlo por todo lo alto. Bueno, como sempre, a Denominación de Orixe Rías Baixas traballa cando o Concello de Cambados na organización desta festa, unha festa que nesta edición número 70 se expande no tempo e tamén no espazo, con máis actividades na parte lúdica festiva, podemos dicir, por outros puntos da localidade, e tamén, como dicía, máis días de festa tamén nesa parte festiva, pero que de logo son un reclamo, un atractivo para que a xente veña a Rías Baixas a coñecer, neste caso, os nosos viños tamén, non? El Concello se ha volcado con la fiesta, organiza numerosísimos actos, conciertos, actividades de todo tipo, para todo público. Eso es un reclamo muy importante para gente de toda España y también de puntos del extranjero que viene a esta fiesta. Esta fiesta ya es famosa nacionalmente e internacionalmente, sí. Interés internacional, y eso también nos da pie a llegar a más público, porque no hay que olvidar que para el Consejo Regulador la fiesta del Albariño es uno de los más importantes, si no el más importante, acto promocional para dar a conocer nuestros vinos. A festa comeza precisamente nesta xornada na que estamos a emitir este programa, neste 29 de agosto, neste venres, e se vai prolongar ata o día 7, en total 10 días, e a partir do día 3 de agosto é cando por fin volven as casetas, non, ao paseo da calzada, esa imaxe que tanto nos sorprendeu, que tan raro se nos facía ver a Festa do Albariño, como ti ben dicías, 2 anos de Festa do Albariño descafeinada, esa imaxe, non, do Albariño sen casetas na calzada, pero que agora, por fin, a partir do día 3, ali estarán disponibles para todos, non? El miércoles día 3 y media, día 3 a las 12 y media de la mañana, abriremos solemnemente las casetas, y a partir de ahí, miércoles, jueves, viernes, sábado y domingo, el público podrá disfrutar de esa sanísima costumbre que tiene el pueblo de Cambados y todos sus invitados de asistir y de probar las distintas elaboraciones en las casetas del Albariño. Llenaremos Cambados de amantes del vino y celebraremos la fiesta como nos gusta hacerlo. Falábamos antes de 42 casetas, se non me equivoco, que representan a 44 adegas, é así, non? Exactamente. E supoño que dentro das adegas as expectativas son altas, non? Sí, claro, porque sobre todo para las bodegas pequeñas tradicionalmente fue un lugar donde vender la mayor parte del vino del año. Hoy ya no es tanto así, porque hay un mercado muy abierto y muy grande y hay una demanda de albariño de todos los sitios del mundo para las bodegas grandes, pequeñas y medianas, pero esa tradición de vender el vino en las casetas sigue adelante, y por lo tanto es una buena oportunidad que tienen las bodegas de enseñarse al público. Y para las grandes bodegas también no hay que olvidar que hay mucha gente que les busca, los quiere y quiere celebrar estas fiestas con el vino que más le gusta.
Un gran escaparate, sen dúbida, esas casetas no Paseo da Calzada, tamén un gran escaparate ese túnel do Viño que volve ao Salón Peña de Cambados. Imos lembrar un pouquiño, que busca a denominación de orixe Rías Baixas con esta iniciativa do túnel do Viño? En la caseta, sin duda, lo que se celebra es una fiesta del vino, donde la gente circula por las casetas, hay bandas de música que cantan, que disfrutan, gente que baila, gente que está contenta. Necesitábamos un lugar más recolecto y más tranquilo donde la gente de verdad interesada profesionalmente por el vino o el amante del vino pudiera catar, primero, más vinos y segundo, con más calma, con más reflexión, tomando notas, y eso es lo que nos da el túnel del vino de Cambados. El túnel del vino de Cambados uno llega allí, paga una entrada módica de 15 euros y tiene todo el tiempo del mundo por delante para catar todas las elaboraciones que quiera, tomando sus notas, con unos camareros que le van a auxiliar, unos semilleres además, le van a ayudar a entender lo que es el mundo del vino albariño de las Rías Baixas. Claro, porque na calzada gózase do viño, dos distintos viños que se serven ali nas casetas, pero aquí podemos ir un pasiño máis alá, dun xeito, non, como ben dicías, relaxado, dunha forma máis pausada, tamén onde reina máis o silencio, e compartindo tamén coñecementos, neste caso, daqueles que traballan co viño, non? Exactamente, y digamos que es un espacio casi más profesional y desde luego más para entendidos y para expertos y para gente que quiera conocer más en profundidad las elaboraciones de Rías Baixas. Que data se vai celebrar o túnel do Viño? Desde el jueves, día 4, hasta el sábado, hasta el domingo por la mañana. Sábado por la mañana al mediodía, por la tarde ya no abrimos porque hay mucha gente, mucho follón, para entendernos, y entonces celebramos jueves, viernes y sábado por la mañana. Y entendo que cunha única entrada se pode ter acceso a catar todo... Creo que son 170 vinos, una cosa así. Cunha única entrada. Con una única entrada, bueno, de 15 euros. No es una cuestión de recaudación, es una cuestión de, digamos, que vaya allí el que de verdad tenga interés. Como é a resposta da xente que acude ou que acudía nas anteriores citas, non? Es muy buena, porque es que la oportunidad es inigualable, es decir, ahí se pueden probar casi todas las elaboraciones de muchísimas bodegas de Rías Baixas, entonces a la gente que le gusta el vino es una oportunidad como no hay ninguna otra igual. O que comentábamos antes, non, é que o que sí que se mantivo durante estes 2 últimos anos de pandemia foi a cata profesional. Como se presenta este ano? Cantos viños van participar? 57 bodegas, 57 vinos, que es la misma cifra que hubo el año pasado. Creo que son 57, si no recuerdo mal, no tengo los números grabados, pero es la misma cifra del año pasado y es un concurso, cata concurso le llamamos, donde solamente se presentan vinos de la variedad albariño, de toda la denominación de origen Rías Baixas. Las distintas subzonas, ¿no? De las distintas subzonas, y donde realmente la emoción es muy intensa porque el que gane sabe que a continuación va a tener una avalancha de pedidos. Ha sido así tradicionalmente. La ilusión de ganar el premio del concurso, de la cata concurso de Cambados, es enorme. Es el concurso más importante que tenemos a lo largo del año. Claro, ten tamén o que dicíamos antes, unha parte nostálxica ou romántica, podemos dicir, porque é a orixe, non? A orixe da festa que naceu hai agora 70 anos, pois precisamente cunha cata deste tipo, Nació, ¿no? Con un concurso, con un desafío. Mi vino es mejor que el tuyo o tu vino es mejor que el mío. Cada uno en Rías Baixas hace el mejor vino, para cada uno es el mejor vino. De ahí nació el desafío y 70 años después seguimos con la cata concurso. Pois por moitos anos máis. Esperemos que sea así. Hai datos, claro, que nos dan unha idea, non, do volume que acada esta festa. Por exemplo, repártense unhas 100.000 botellas de viño, ou que o mesmo uns 75.000 litros das distintas adegas. Isto xa nos amosa, non, o que estamos a dicir, o volume ou a magnitude que tenga o evento, non? Sí, este año vamos a repartir 38.000 catavinos. 38.000 catavinos, eso se dice muy pronto, pero son 38.000 copas de vino. Efectivamente, es muy difícil saber el número de botellas que se reparten, porque nadie da los datos exactos, no hay una contabilidad oficial, pero la cifra debe rondar por ahí, es decir, que es un consumo de vino. Siempre hacemos un llamamiento a que el consumo sea responsable, que sea moderado, que la gente sepa que estamos hablando de un producto que es el vino que contiene alcohol y por tanto hay que ser muy respetuoso con el consumo y sobre todo no coger el coche si se han consumido unas cuantas copas de vino
pero efectivamente 38.000 catavinos son los que vamos a repartir este año. Tamén, como falábamos ao comezo, esa programación alén do mundo do viño, esa programación lúdica, festiva que vai parella aos actos propiamente que renden tributo aos viños de Rías Baixas, como son todos eses concertos, esas distintas actuacións, ademais de primeiro nivel nesta edición, que, dende logo, van a encher de xente Cambados, ademais, supoño que tamén é interesante dende o punto de vista do viño de distintas xeracións, non? É dicir, unha cousa que ao final gusta a todos. Claro, Cambados se convierte en el polo de atracción de muchísima gente que viene a Cambados por los conciertos, viene a Cambados por el vino, viene a Cambados por la fiesta, pero al final el foco de atención también es el vino, que es el centro sobre el que gira toda la fiesta de Cambados. Y como dije antes, para el Consejo Regulador, para los bodegueros y para los viticultores de Rías Baixas, es uno de los actos promocionales de más interés y de más repercusión mediática tamén. Este ano, ademais, falando do pregón, unha pregoeira moi especial, Pitusa Cabanillas, había moitas ganas entre os cambadeses, entre as cambadesas, de que a neta do poeta fose por fin a pregoeira, e por fin este 2022 vai ser así. Es un momento entrañable porque es una cambadesa nieta además del gran poeta, y tenemos muchísima ilusión por conocer qué es lo que nos va a decir en el pregón. Efectivamente, por fin ha podido venir o ha estado dispuesta a venir. Bueno, nos alegra muchísimo. Aproveitamos a túa visita ao programa, o Verán, para falar de outros asuntos que te parece que afectan a denominación de orixe Rías Baixas e coa crise que estamos arrastrando. Quería saber como está indo o volume de vendas. O ano pasado aumentara con respecto aos 2 anos anteriores, non sei como está indo a cousa neste 2022. Bueno, pues te puedo decir que en este momento seguimos aumentando ventas. Los datos de que yo dispongo de esta misma mañana nos dicen que estábamos creciendo un 2,5% sobre el día 31 de julio, pero todavía faltan unas cuantas miles de litros para calificar en los días que faltan hasta el día 31, con lo cual pues estaremos creciendo sobre un 5% sobre las cifras del año pasado, pero debe decir que no es posible crecer mucho más porque no hay mucho más vino, es decir que todo tiene un límite, que todo tiene un límite, no estamos en el tope máximo al que podemos aspirar a corto plazo. Y por lo tanto las noticias son buenas, además teniendo en cuenta que también estamos aumentando en valor, no solamente en volumen, es decir, la ley de oferta y demanda al final funciona, y cuando hay más demanda que oferta, pues tenemos que aprovechar para darle mayor valor a nuestros vinos, y eso sigue siendo una buena noticia. E como se está comportando nos mercados internacionais, que son moi importantes para Deo Rías Baixas, como se están comportando e que impacto está tendo pois, a guerra, a crise dos carburantes, a suba dos prezos, como está afectando todo isto? Es sorprendente porque hace 2 años no nos imaginábamos que nos íbamos a recuperar de esta manera y que los mercados iban a tener una respuesta tan clara, y sin embargo, no tengo datos de 2022 porque no han salido todavía hasta el mes de septiembre, pero puedo decir que en el mes de diciembre el año terminó con un volumen de exportación de 9,5 millones de litros, que es un incremento del 12% con relación al año anterior, siendo además cierto también que el mercado nacional también crecía, con lo cual, bueno, pues más no se puede pedir. Lo único que se puede pedir es que en el día de mañana tengamos algo más de producción, seamos capaces de mejorar los precios a los que vendemos los productos, porque como decía antes, todo tiene su límite y ya no podemos dar más. A nada de 2021 foi cualificada de boa. Cales son esas calificacións que merecen este nivel? Es uno de los encargos que tiene el Pleno del Consejo Regulador, calificar cada una de las añadas. Está escrito en nuestro reglamento y tenemos que hacerlo así. Y bueno, y para hacer la calificación de la añada, pues oímos las opiniones y los datos técnicos que nos aportan el órgano de control y el panel de cata. Y el 2021, tenemos que recordar que el verano de 2021 no fue como este día que hoy estamos disfrutando de sol espléndido. Tuvimos muchos días de niebla, muchos días no de lluvia, pero sí de nubes, temperaturas mucho más frescas que la de hoy, por ejemplo, y eso al final se traduce también en la calidad del vino, de manera que yo digo siempre que la añada 2021 fue como piensa uno que podía ser una añada de hace 25 o 30 años en Rías Baixas, es decir, una añada con una acidez y una frescura importante,
con una tipicidad muy importante también, con aromas cítricos, aromas de frutas, pero una añada que luego tiene la ventaja de que evoluciona muy bien en el tiempo. Es una añada que gusta mucho a la gente. Y bueno, pues los últimos 2 o 3 años habíamos tenido unas concentraciones de alcohol de 13, 13,5 grados, hemos vuelto a los 12, 12,5. Es una añada como las de antes, como digo yo, pero que a mí particularmente me gusta mucho. E estamos agora neste verán de 2022 marcado pola calor, polas altas temperaturas, e vamos xa camiño da vendima, pouquiño a pouco. Non sei, con que expectativas? Pues esta misma mañana hemos aprobado el informe del órgano de control sobre la previsión de vendimia con un poquito de recelo precisamente por el tiempo. Es decir, la previsión que nos dan, que siempre tiene un margen de error de más o menos 10%, es de que haya sobre 41 millones de kilos de uva, lo cual es una buena noticia. Pero estamos muy pendientes del tiempo, necesitamos que llueva no más allá de dentro de 15 días como mucho. Si no es así, la cosecha se verá mermada, pero tengamos fe en que va a llover y por lo tanto tendremos una buena vendimia. Esperemos que sea así. Falta fai que chova, dende logo, para os nosos viñedos e para todo en xeral, porque dende logo estamos atravesando un tempo de seca que, como comentábamos, pode afectar tamén a produción de Rías Baixas. Xa para ir rematando, quixera facer unha pequena pincelada sobre o enoturismo e en concreto sobre a ruta do viño Rías Baixas, que está arrasando, podemos dicir, cunha moi boa demanda, ¿no? Nesta tempada. Sí, efectivamente, llevamos muchos años trabajando para dar a conocer y para vincular el turismo que Galicia tiene de manera natural, vincularlo con el mundo del vino, darle un mayor atractivo y atraer a los turistas a las bodegas, a los viñedos y también al interior de nuestra denominación de origen, que no tiene playas, que no tiene estos paisajes maravillosos de mar, pero tiene otros muchísimos atractivos, entre ellos el vino. Y efectivamente pues creo que vamos consiguiendo crecer, que vamos consiguiendo nuestro objetivo de llevar al turista a conocer el mundo, porque además esa publicidad que se hace boca a boca luego va haciéndose poco a poco por el resto de España, también por el resto del mundo. Estamos notando la presencia de muchos turistas extranjeros interesados en el vino, porque el mensaje que llevamos dando durante muchos años está calando. Estamos falando de datos que, dende logo, chaman a atención, porque é un incremento dun 125% con respecto ao que registrábamos no 2020, que, lóxicamente, se viu condicionado pola pandemia, pero se atendemos o dato, estamos falando de máis de 72.000 persoas xa, ¿no? Y este año esperamos más, esperamos acercarnos a las 100.000 personas que tuvimos en 2019, 117.000 o algo así. Bueno, pois aí estaban esas propostas que nos chegan dende neste caso, o Concello de Cambados, cos preparativos xa desa festa do Albariño, xa quentando motores e vivindo intensamente este evento. Nos de contado imos marchar ata Pontevedra, onde acaba de celebrarse a Copa do Mundo de Triatlón, 200 en concreto, 200 deportistas deronse cita na Boa Vila, por suposto moitísimos aficionados e seareiros que non se quixeron perder esa cita deportiva. Só nos resta agradecerlle ao presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas a súa visita ao Verán. Quédanos, por suposto, o ritual do programa, xa sabes, brindar precisamente con viño da nosa Denominación de Orixe. Graciñas. Brindemos polo viño de Rías Baixas. Gracias. Hola Dani, hola amigos do Verán. Hoxe viñemos ata Pontevedra, Copa do Mundo de Triatlón. Un ambiente deportivo e, sobre todo, un ambiente de festa. Imos a ver que hai por aquí. Bueno, ¿de dónde venimos? De Pontevedra. ¿Y qué os parece el evento este hoy? Espectacular, está genial. El triatlón siempre ha dado mucha vidilla a Pontevedra, o sea, ya estamos preparados para el Mundial del año que viene, o sea que sí, por supuesto. Aquí empieza a ser un clásico ya los triatlones. Somos de Utebo, de Zaragoza. Estamos en Orense y hemos venido a ver aquí el Campeonato del Mundo de triatlón, una manera más de practicar vacaciones y hacer deporte. Es decir, para el año estarás aquí compitiendo. No, soy muy mayor y soy a nivel aficionado. ¿Qué te está pareciendo esta prueba?
Bien, me parece que es una prueba que da mucha visibilidad a la ciudad, al deporte y bueno, es un poco, demuestra un poco el referente de Pontevedra en este deporte sobre todo, ¿no? Bueno, ¿qué tal se siente viendo la carrera desde fuera ahora? Pues con más nervios que cuando estoy corriendo desde dentro casi, ¿no? Cuando los ves a la velocidad que van y está en una curva ahí en el circuito. Cada vez que pasaban pensé que se iban a caer, pero es un espectáculo, la verdad, verlos atletas de este nivel competir aquí en Pontevedra. Tú que conoces muy bien este circuito, ¿qué destacas de este circuito de Pontevedra? Pues es un circuito peculiar, ¿no? La natación es complicada en el ERE, se mezcla la corriente del río con la marea, a veces no sabes muy bien cuál es el sitio bueno. El circuito de bici es bastante técnico también y hoy tuvieron un día de viento que te hace que sea todo mucho más nervioso. Y la carrera a pie parece que no, pero se hace dura, ¿no? El subir hacia la Peregrina y por ahí, pues hay mucho curveo, te rompe el ritmo, bueno, es un circuito duro en general. Estamos con Noelia Juan, sexta en la clasificación general y primera española. ¿Qué se siente? Bueno, pues súper contenta. La verdad que no me lo esperaba para nada. He venido muchas veces a muchos campeonatos de España y siempre es un placer correr aquí. La verdad que ha sido una carrera súper bonita, muy emocionante. El circuito ha sido súper bonito y el ambiente del público increíble. Vale, llegaste a las dos juntitas de todo. Sí, llegamos al sprint y llegamos ahí que todavía no sabemos quién ha ganado. Número 1 aquí en Pontevedra. Cuéntanos, ¿qué tal? Muy contento con la carrera en general. Es verdad que la natación me costó un poquito más, pero luego en bici trabajamos muy duro para enganchar al grupo de adelante y luego en la carrera a pie fue de estos días que dije, me siento invencible. Quedaste el segundo, eres de aquí de Pontevedra, ¿qué sientes? No, la verdad que muy contento, ¿no? Al final una prueba internacional donde entreno habitualmente, pues y con toda la familia y amigos animando, pues la verdad es que se hizo muy especial. Peleamos hasta el final la primera posición, pero bueno, la verdad es que contento con la posición en meta. Estuviste ahí, pero vamos, eres la gasolinera, diste combustible a todo el mundo. Bueno, pero es muy fácil en Pontevedra porque nosotros no hacemos nada más que canalizar un poquito las músicas, hacer que la gente se anime y luego el resto del público en Pontevedra ya viene predispuesto a ello. Es que lo han hecho más veces, no ha sido hoy la primera vez con esta copa con dos españoles, ya lo vimos con Javi y con Pablo da Pena, o sea, no hace falta forzarse mucho, no por quitar los méritos a los speakers, que lo intentamos, pero esa gente ahí atrás que está en la grada es la que tiene el mérito. Muchísimas gracias. Gracias compañeros y un saludo para toda la gente de Verán Verán en Galicia. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí estamos de volta no Verán Verán, imos agora con algunhas das principais citas da nosa axenda pros vindeiros días. A nosa primeira parada é o Concello de Catoira. Che moita tontería. Los retornos de leía. Hai que moito repugnante. Servindo no restaurante. A Romaría Vikinga regresa por todo alto. Vai comezar o día 2 de agosto co domingo día 7 como día grande. O cartel inclúe, como sempre, actividades de todo tipo, entre eles espectáculos teatrais e tamén musicais. Neste apartado destacamos os concertos de Tanxugueiras, Batucados, Vikingos, Sacha na Horta, Heredeiros da Cruz e estes que estamos a ver, os Bacalouras. O día 7, día do acto central, a partir das 12:30 da mañá, terá lugar a dramatización do desembarco vikingo con música e o tradicional xantar ao mediodía. Que carallo é o humus? Son garbanzos machucados. Que carallo
En Cambados, xa saben, festa do Albariño con multitude de concertazos, entre eles o de Amaya. De Operación Triunfo inclúe na súa xira parada nesta localidade, o vindeiro 5 de agosto, pero este non é o único concerto que teñen preparado en Cambados para as vindeiras datas, un apartado musical de primeiro nivel. Nicky Jam, Dorian ou Morat completan un cartel de excepción desta festa do Albariño que celebra este ano os seus 70 anos de vida. Tamén moito talento da terra, coas Tanxugueiras, Susana Seivane e, por suposto, a banda de música de Castrelo. Pero se o que queren é un plan máis relaxado, quedamos ás 9 na praia. Hay que echar a vista atrás y recordar por qué estamos aquí. Hay que echar a vista atrás y observar lo que soy y lo que fui. O ciclo de concertos que se organiza en Vila García, na Praia da Concha, continúa en marcha. Pero os vindeiros días aínda quedan actuacións, entre elas Gramolo, vindeiro 1 de agosto, ou os Broken Pitch, que estamos a ver o mércores 3. Ese mesmo día tamén pasarán polo Areal, Dani Barreiro and Friends e La Duendeneta. Por certo, martes día 2 tamén estará por ali Señora DJ, que, como saben, visitaba o Verán Verán a semana pasada. En Rianxo, a protagonista estes días foi a Xouba. Repartíronse 300 kilos deste produto, fritida ou empanada, soa con cachelos ou con pemento. En calquera dos xeitos está para lamber os dedos. É unha reportaxe de Matilde Vázquez e David Costas. Que tal, Dani? Pois aquí estamos na festa da Xouba de Rianxo, unha edición máis, unha cita agardadísima polos rianxeiros e rianxeiras e que, dende logo, tivo ben boa acollida. Aquí estamos cos cociñeiros, ao lado dos lumes e con este cheirume de verdade apetece disfrutar desta xornada. Que opina unha rianxeira da Xouba daqui? Moi buena, a da ría. A Xouba da Ría non hai como el. Hombre, efectivamente. Que vos está parecendo a festa? Festa moi buena, maravillosa. La exaltación da Xouba de Rianxo, única en el mundo, non hai outra sardina igual. Está moi boa, moi boa, moi boa. Riquísima, la xouba y lo que pedimos, el mejillón, los berberechos riquísimos también y la empanada. Ti poderías distinguir a xouba daqui e a xouba de outros lugares? Por suposto, eu sou mariñeiro toda a vida. E que te está parecendo a xouba? Moi rica, está riquísima. Está rica empanada tamén, está moi boa, está todo rico, A xouba daqui de Rianxo está moi rica, ten moi bo sabor. Está moi rica, está moi boa, si, a empanada tamén. A fan, o que comemos todos os estupendo. Hasta o viño estaba bo. Sempre viñemos a festa da xouba aquí a Rianxo, sempre. A min me parece maravilloso que isto vaya para adiante e que gastemos os cartos que aforramos durante 2 anos. Xa comemos os pementos e xoubiña frita e agora estamos comendo para rematar a empanada. Como se acompaña unha boa xouba, un bo peixiño? Un bo cochiliño, con pan de millo e un vaso de viño.
estamos moi satisfeitos de como está indo todo. Había ganas de show, hai ganas de festa e non podemos estar máis satisfeitos de promocionar este manxar tan rianxeiro como é a xouba. Yo que queres é un cafeíño de pota, eu digo dentro meterlle da ola. Non penses que por bo modo che iré dar tamén a coma. Mira Manueliño, non toque la viola, non se está o forno pra meterle bolas. O solume ondas toma, e o demo sobra que sobra. Ai meu ben, que chei facer, se non sabe lo que queres, o cariño que che teño, ninguna conta vencere. O cariño que che teño, ninguna conta vencere. Yo que queres é un cafeíño de pota, eu digo dentro meterlle da ola. Non penses que por bo modo che iré dar tamén a coma. Mira Manueliño, non toque la viola, non se está o forno pra meterle bolas. O solume ondas topa, e o demo sobra que sobra. E pensaches que por ella sería muller solteira, que date tico traballo, eu co lume do carballo. Que date tico traballo, eu co lume do carballo. Yo que queres é un cafeíño de pota, eu digo dentro meterlle da ola. Non penses que por bo modo che iré dar tamén a coma. Mira Manueliño, non toque la viola, non se está o forno pra meterle bolas. O solume ondas toma, e o demo sobra que sobra. Echesme un vaso de vino en sinal de matrimonio. Casarás en mala hora, comerás pan con cebola. Casarás en mala hora, comerás pan con cebola. Yo que queres é un cafeíño de pota, eu digo dentro meterlle da ola. Non penses que por bo modo che de dar tamén a coma. Mira Manueliño, non toque la viola, non se está o forno pra meterle bolas. O solume ondas toma, e o demo sobra que sobra. Sen café quedache, Manuel. Aquí seguimos no Verán Verán dende o Concello de Sanxenxo. Recibimos agora no programa a Carlos Callón, que ven presentarnos o seu último libro. Carlos, que tal? Moi boas. Hola, moi boas. Bueno, antes de nada, benvido ao Verán Verán, graciñas por achegarte ata o programa. O libro chamase O libro negro da lingua galega. O título xa dá bastantes pistas de por onde vai o tema, pero bueno, eu antes de nada queria preguntar que nos imos atopar no seu interior. Si, é o que dis, que vendo o título xa dá unha imaxe, non, da escuridade, daqueles episodios de hostilidade, de insultos, de agresións contra o noso idioma ao longo dos anos. É verdade que é unha antoloxía, e tamén teño que dicir que igual que nos encontramos coa parte da represión, pois de castigos, de queimas, nalgún caso de asasinato, de profanación de lápidas, encontramos con cousas
moi chungueiras, como Sí. diría o meu alumnado, mas no entanto tamén nos encontramos con lóstregos na noite, con formiguiñas que manteñen o facho aseso da defensa do noso idioma en momentos mesmo inesperados. Bueno, neste libro moitos pensarán que claro, que a lingua, que o galego, pois só estivo represaliada durante o franquismo ou que a imposición do castelán pois non foi tal. Son teorías que nesta publicación quedan desmontadas, non? Sí, foron varios anos de investigación para elaborar o libro e tamén de tentar facer unha redacción que fose dixerible, que fixese, a pesar de que sexan máis de 700 páxinas, pois que sexa algo que calquera persoa poida ler, que non sexa un libro para comprar e guardar, nin para ter só nas bibliotecas. Mesmo así, eu non aforrei ni unha só nota de rodapé. Por qué? Porque quero explicar, este documento sai desta revista, este documento sai deste arquivo, e isto poden localizalo aquí, e ás veces mesmo incluo reproduccións fotográficas, porque vexo que hai moita xente que di iso, de que ou ben de que o galego só se perseguiu e daquela maneira durante o franquismo, non? E hai xente que pensa que en realidade non se perseguiu nunca. A cantidade de trolls que vexo, por exemplo, nas redes sociais, de ás veces contas anónimas e ás veces contas non anónimas que din lo que usted quiere es imponer el gallego, non? Ou eso é mentira, colocan o mundo ao revés, o feito de que as persoas que queremos vivir en galego como se fósemos os da imposición e ademais que o que son feitos demostrados como se fosen falsificacións, oxalá o fosen, e oxalá tanto no pasado como no presente, calquera persoa que queira vivir en galego que pudese facelo con todos os dereitos. Bueno, a historia do libro negro da lingua galega comeza no ano 1543. Por que nese ano, Carlos? Sí, en 1543 comeza o documento máis antigo que conservamos en todo o Estado español de represión dunha lingua nas escolas. Aínda que hai, no libro xa coloco algúns outros exemplos concretos da represión do galego na administración, por exemplo, en 1543 encontrámonos con esa situación na cal se explica nun regulamento dunha escola de gramática como hai que pegarlle aos nenos que falen en galego. Entón dille pois que ten que de rodillas, din, con la palma, no? A palmeta é un instrumento para bater en nos nenos, e se non, se procederá a lo máis conducente. No libro collo de diferentes ámbitos, non só do ensino e non só agresións físicas, mas penso que tamén é algo que merece unha reflexión por parte de toda a sociedade, como pode ser que desde 1543 até 1980, son moitos anos, haxa exemplos concretos, regulamentos, normas, testemunhos que marcan agresións físicas nas escolas, agresións ás veces, pegar coa regra na man, de xeonllos, como antes comentei, de xeonllos sobre garabanzos, ás veces colocándolle pedras nos petos, as vareadas, e así unha longa listaxe de horrores, non? O milagre case é que a lingua galega aínda estea viva e ademais con aspiración a ser unha lingua normal. Bueno, 700 páxinas me comentabas, pero claro, estamos falando de 500 anos de historia, se cadra, falando do tema que falamos, igual necesitaba, que sei, 5 ou 6 tomos, non sei. Sí, entón, eu de feito, un momento que ainda ia ser máis longo, o que fixen foi recortar. Recortar é unha antoloxía de todo o que se podería comentar. A verdade é que eu estou agradecido humildemente, non, pola boa acollida que está a ter. Está agora mesmo nas máquinas a segunda edición, estamos falando dun mes, que nun mes que se venderon 1500 exemplares, que estamos a ver que hai unha parte importante da sociedade galega que non está disposta a deixar atrás o idioma que nos identifica, e ademais ven este libro como unha ferramenta útil para coñecer o pasado e así ter un mellor futuro. Falando dese pasado, deses 500 anos de historia, cal dirías, non, logo de facer toda esta investigación, que foi o peor momento no que vivimos en galego? É complicado escoller un, porque é verdade que o que podemos ver é unha persecución continuada ao longo dos séculos, desde finais do século XV até o presente. Claro, que acontece? En calquera momento histórico no cal no Estado español hai un problema de liberdade de expresión, encontrámonos con que no caso galego temos un problema adicional, non? Iso é unha idea que penso que é importante que teñamos presente. Mais por escoller así 3 momentos, déixame escoller 3. Sí. Un é complicado, 3. Pois finais do século XV, comezos do XVI, de acordo? A partir dos reis católicos e todo o que iso significou. O século XVIII, a chegada da dinastía Borbón, pois iso tamén trouxo consecuencias moi negativas, tanto de afianzar o que xa había como de evitar posibles movimentos cara ao futuro, e despois a represión franquista. Serían 3 momentos, mas, no entanto, poderíamos falar de moitos
de moitos máis, e moitos nos cales nos encontramos co que poderíamos chamar unha represión democrática, na cal en teoría se nos recoñecen dereitos, mas despois a xente non pode exercelos. Bueno, dentro da publicación atopamos testemunhas, tamén documentos, o que nos comentabas antes. Como foi ese proceso de recompilación de toda esa información para logo darlle forma? Pois eu non pensei que ia estar 8 anos, iso é a verdade, eu pensei, ao começo quería xuntar cousas que ian que eu lera en diferentes libros, pois unilos, non? E ter unha ferramenta parecida a que existen noutras linguas explicando o período a represión. O que acontece é que vas tirando do fío e acabas encontrando cousas, por exemplo, lendo as investigacións de Lois Sobelleiro, grande militante, activista nacionalista, mas tamén grande investigador, pois tirando dun fío do seu último libro encontreime con regulamentos de como se debe prohibir o galego en Pontevedra xa no século XVIII, de como se fala, por exemplo, no século XVIII mesmo de expulsar aos nenos que sigan falando en galego na escola, expulsalos, perderían o dereito á escolarización. Entón, fume encontrando con tantas cousas que ao final o combustível era a curiosidade, porque eu isto fixeno sempre no meu tempo libre, na fins de semana, vacacións... Sí, porque ademais és profesor en Lisboa. En Lisboa, estou agora mesmo en Lisboa e aproveito iso, cada vez que podo vir aquí, métome nunha... Hai unha vaga de calor, pois vou a unha biblioteca, a un arquivo, estou fresquiño, e ademais, iso, que encabas encontrando un documento, porque tamén eu penso que é algo interesante, sabermos que, ás veces dá a sensación de que todos os arquivos están estudados, que o das bibliotecas están vistas, e non é verdade. Hai moito ainda por descubrir dentro dunha biblioteca, E se hai rapazada aquí que non estexa a ver, que sexan estudantes ou queiran ser estudantes de historia, de filoloxía, que saiban que hai moitísimo por traballar. Neste libro, eu xa hai momentos nos cales penso que termino determinados episodios, e hai outros nos que digo, eu consultei aquí, aquí e aquí. Eu penso que falta consultar aquí e aquí, e fan falta máis mans. Así que, por favor, facede máis traballos, máis investigacións. Hai moito por facer. Bueno, comentabas que Pontevedra, a súa contorna por extensión tamén está presente no libro, con ese regulamento escolar do ano 1796. Contanos que é ese regulamento escolar que se recollía nel. Si, Pontevedra aparece moitas veces, a verdade é que tamén foi unha cousa que me sorprendeu, por iso fixemos un roteiro, e faremos un novo roteiro de aquí a uns meses explicando pois as queimas de libros en Pontevedra por estar en galego. En fin, hai moitas cousas que se poden contar. Pois nese regulamento dice que hai que perseguir os nenos que delincan, usan o verbo delinquir, como se fose un delito, que delincan en falar en galego, e din, aunque sea fuera de la escuela, e se desechará a los incorregibles. Antes dixen que era expulsar, mas eles non usan o verbo expulsar, usan un verbo ainda peor, desechar, como se fose lixo, non? É curioso como aparece de forma explícita e ademais cun subliñado desa parte do regulamento que nos fai pensar, así o creen tamén no museo, que foi que estaba que fora utilizado na propia época e que por ese motivo aparece nesa mesma época destacado, non? Eu, como hai tanta fake news, esa parte directamente xa coloquei unha reproducción fotográfica para que se lea, para que se vexa que estivo aí, e que somos herdeiros e herdeiras das secuelas de tanta represión. Ahora que falabas do Museo de Pontevedra, creo que está dentro do Museo de Pontevedra esa táboa de Belvís, non é así? É así. Contanos que é a táboa de Belvís e que foi o que lle pasou. A táboa de Belvís é algo entusiasmante, porque en realidad a táboa de Belvís é unha metáfora deste libro. Porque a táboa de Belvís é unha táboa gótica, é a táboa máis antiga que conservamos, unha pintura máis antiga en madeira que conservamos no territorio galego. Entón ia contando a historia duns mártires, unha historia un bocado curiosa que se busca de San Acasio e os 10.000 mártires do Monte Ararat. Entón aparecen os debuxiños como se fose unha banda deseñada e abaixo vai nos contando o que vai pasando en cada un dos debuxos. Entón, que aconteceu? Que alguén no século XVI deu a impresión de que ter unha táboa así nunha igrexa escrita en galego pois que non estaba ben, entón decidiron pintar por riba, e pintaron por riba imitando a letra para dar a impresión de que era antiga, a pesar de que estaba repintada. Que a versión original era en castelán. Exacto, a versión original era en castelán. Con que se encontraron os restauradores contemporáneos? Póñense a restaurar a táboa e encontrase coa falsificación, e logran a partir de aí restaurar a táboa e que, por tanto, todas e todos poidamos vela en galego no Museo de Pontevedra. É unha metáfora perfecta. En galego con normalidade, despois houbo quen a agochou, quen quixo adulterar o pasado,
e restaurárona, como temos que restaurar o noso idioma. Tamén me chamou a atención dentro do libro negro esa historia deses escritos, deses documentos do padre Sarmiento que tiveron un uso inapropiado, podemos dicir, non? Sí, a verdade é que tamén é unha cousa terrible. O padre Sarmiento é unha figura abraiante en todos os sentidos. E de feito no roteiro en Pontevedra non só nos acompañou o padre Sarmiento, senón que nos acompañou tamén o seu bibliotecario. Puido vir até a entrevista tamén hoxe, o seu bibliotecario que era o seu gato Misaldini, nomeou no bibliotecario. Penso que con Misaldini había algo máis que fallar. Eu teño un proxectiño aí con Misaldini tamén para máis para adiante. Mas o padre Sarmiento, efectivamente, nos últimos anos da súa vida dedicounos a facer un proxecto de anos, son moitos, estamos falando de décadas, o proxecto de restauración e dignificación do seu idioma original. Non existía ya a familia que os seus sobriños que tiñan que falarlles en galego, que había que publicar os textos en galego que estaban por aí, escribí moitas cartas, pois que pasou coa inmensa maioría dos milleiros de cartas que escribiu o padre Sarmiento? Terminaron como papel hixiénico. Como papel hixiénico tamén é outra metáfora, non tan positiva como a da táboa de Belvís, non, mas é unha metáfora perfeita do que aconteceu durante os séculos escuros. Do que foi a realidade da lingua galega, non? Exacto, xente que fixo un traballo enorme, porque o padre Sarmiento é un dos maiores intelectuais da Europa do século XVIII, en moitos ámbitos, na botánica, na paramioloxía, etc., na pedagogía, ten propostas que se adiantan séculos, que parecen do século XX en ocasións de como hai que ensinar nas escolas. E, no entanto, moitos dos seus escritos están aínda sen editar e moitas das súas cartas están irremediablemente perdidas, en fin, papel hixiénico. Bueno, o papel da escola, xa comentabas antes, non? O ensino, a educación foi tamén determinante, dende ese documento do ano 1543 ata os anos 80, seguramente moitos espectadores recordarán, non? Eses episodios ou esas reprimendas que se recibían na escola por empregar a súa lingua, non? A lingua coa que falaban ou que se comunicaban cos seus pais e cos seus avós, por exemplo. Sí, e ademais nos actos de presentación que fomos tendo ao longo deste verán, nos que xa participaron 1280 persoas, que tamén penso que é unha cifra que eu mesmo estou sorprendido e agradecido, mas tamén é pola causa da lingua, non? Que é a que une, mesmo con esta vaga de calor e todo, aí estivemos. Moitos destes actos, a pesar de que a miña intervención e das persoas que me acompañasen pois era razoável, acabaron durando en algunhas ocasións 2 horas, e algún mesmo 2 horas e media. Por qué? Porque en Aguiño outro día, por exemplo, terminamos case a medianoite? Porque moita xente quería falar. Dicía, non, Callón, iso que te dis ainda é peor, ainda aconteceu isto. As propias vivencias, non? Claro. E ademais é algo moi curioso que a pesar de que contan cousas ou que viviron moi agresivas, pois nun caso comentaba iso de como colleron cos cabelos a un neno en fin, cousas moi duras, a xente normalmente cando conta tende a quitarlle peso. Como, si, pegábanos carregras, si, dábanos variadas, si, estaba toda a noite de xionllos, comentou un señor en Ourense, por exemplo, que pasaba a boa parte da noite no internado onde estaba de xionllos porque era o último que collesen falando galego no día, de acordo? E contanos normalmente como se non fose para tanto, como se formase parte da educación. Isto penso que vale a pena falarmos diso, porque acontece moitas veces nas situacións traumáticas que tendemos a quitarlles peso porque son demasiado duras, mas se non foi importante que che pegasen unha vareada, por que lle deixaches de falar en galego aos teus fillos? Se non foi tan importante que vises como lle tiraban a comidiña que levaba un neno polo feito de que falar en galego aquela profesora que o fixo, por que ti pensas que a lingua co que falas co teus pais non serve para os teus fillos? Non? Son preguntas importantes para nos facermos, e tamén penso que cada vez que falamos en galego, estamos a darlle resposta a todas esas injustizas. Precisamente, agora que dice esta frase, a pesar de que sexa o libro negro, tamén con esta publicación queres dar ou trasladar unha mensaxe de esperanza, non? Sí, saber de onde vimos, para tamén corrixir as feridas, sandar, falar sempre é curativo, falar dos momentos traumáticos, e a partir de aí podermos ter un futuro no cal cada persoa que queira vivir no noso país, no noso idioma, que poida facelo, que se queren casar en galego en Sanxenxo, que non teñan problema, non? Digo porque ás veces acontece, que se queremos facer unha xestión
en Vila García, na Facenda, que poidamos facela no noso idioma, que non se proíban as matemáticas, física, química e tecnoloxía, como se proíbe a día de hoxe impartilas en galego, que o noso idioma natural, pois que sexa, poidamos vivir con normalidade nel. E ademais, eu sei, non é que pense, é que sei que a inmensa maioría da poboación galega fale galego, fale castelán, quere que o galego se promocione. Entón, que as institucións remen ao noso lado e non na nosa contra. Bueno, por lo que nos estabas comentando no capítulo das presentacións, alá onde vas cheo, non? Moitísimo ambiente, podemos dicir, nas presentacións, que están sendo todo un éxito de norte a sur e de leste a oeste, non? Estou moi contento, moi agradecido, moitísimo, porque tamén cando faz tantos anos de investigación non sabes moi ben como van ser recibidas o traballo, o feito de que a segunda edición saia nun mes, que haxe toda esta participación, todas estas respostas, xente que me chega información nova tamén, en fin, é un sentimento de agradecemento, mas tamén de combustível, de que fronte a quen pensa que o futuro do galego está escrito e que é un futuro escuro, que vai camiño do patíbulo, que vai desaparecer, a verdade é que os pesimistas tamén se enganan. E coa lingua galega, os pesimistas vanse enganar. Supoño que a presentación máis especial foi na túa terra, en Ribeira, non? Que nos comentabas antes aí na presentación en Aguiño, que deu para moito, non? Deu para moito, foi moi especial, a verdade é que estou moi agradecido á asociación de Francisco, que leva o nome de Francisco Lorenzo, un dos primeiros padres en dar misa en galego de forma continuada, mas tamén ao final da presentación varios veciños, e sobre todo veciñas, comentáronme, claro, que eles dicían: Aguiño foi tan importante que aparece nos libros de historia por todo o que significou de misa en galego, todo o que fixo Francisco Lorenzo. Por que a Igrexa non apoia e estimula esas iniciativas? Dicíame, non, é que nós sabemos rezar en galego, mas os últimos curas que nos envían non usan o galego ni nos deixan usalo, ou colocan nos problemas, entón a Igrexa ten pecado de pensamento, palabra, obra e omisión coa nosa lingua e co país en xeral. É momento xa de que vaya corrixindo esas situacións, mesmo naqueles casos, en especial naqueles casos no que os veciños e as veciñas o reclaman e non son atendidos. Bueno, pois nós imos seguir con máis cousas no Verán, contadimos falar desa suposta desaparición da emblemática estatua da Madama de Silgar. Non houbo tal desaparición, non houbo tal roubo, senón que tratouse dunha campaña viral duns mozos emprendedores daqui de Sanxenxo que lanzaron unha nova colección de roupa e para promocionarse, pois inventaron esa desaparición que deu moito que falar aquí na localidade. Antes diso, teño que despedir e agradecer, Carlos, que viñeses hoxe ao programa falarnos de temas tan interesantes e que, dende logo, nos afectan a todos como galegos. Aí están plasmados nese libro negro da lingua galega. Foi un placer, se te parece, collemos a nosa copa de Martín Codax, moi apropiada para a ocasión. Graciñas por vir. Por moitos anos, obrigado. Nos últimos días non se falou de outra cousa aquí en Sanxenxo que da desaparición da Madama de Silgar. Hoxe descubriremos quen está detrás desta campaña viral. A idea de facer desaparecer a Madama ven da nosa última colección de roupa, na que hai diferentes elementos característicos de Sanxenxo e un deles é a Madama. Decidimos facer algunha campaña viral que representara un pouco o povo. Hemos convencido a 2 millones de personas de que ha desaparecido la estatua de la Madama. A fonte principal foi Instagram, que é onde subimos as fotos da Madama desaparecida, donde con uns cómplices subimos os vídeos e tal, foi todo gracias a Instagram e redes sociais. Todo isto ven porque a nos mola moito o marketing de guerrilla, que é o marketing que faz na rúa, donde a publicidade, al facer cousas virales, se eche moito máis barata, porque acabas entrando na mente da xente sen que eles se den conta. O primeiro que se nos ocurrió foi vestir a Madama de racallo, pero logo dixemos, mellor vamos facerna desaparecer. Ao principio queríamos quitala do sitio, pero logo pensamos, mira, mellor coller
gravar un par de vídeos, un par de fotos, contratar a alguén de efectos especiais e facela desaparecer de maneira digital. Decidimos facelo ás 10 da noite, cando todos os cómplices comenzaron a subir todas as publicacións de que non está Madama, de que ha desaparecido. Entonces o que fixemos foi que ás 10 subiran todos e nada, a media hora xa todos xa se habían dado todos conta de que a Madama non estaba no sitio. O lanzamento o fixemos o día seguinte, aínda cando todo o mundo pensaba que a Madama non estaba no sitio. E cando fixemos o montaxe e dixemos, mira, fuimos nosotros, robámonos a Madama, a queríamos simplemente para un diseño da camiseta, aí es cando lanzamos a colección e funcionou moi ben. Racayo nace en 2020, empezou único nese ano, e logo un ano despois unime eu, xa en 2021 a finais, comenzamos a marca pois co propósito de facer unha colección de camisetas, sudaderas, roupa en general que tivera que ver pois co mundo da costa, que é o que máis nos une. Temos xente de todos os lados de España, temos xente de Andalucía, de Cataluña, de Madrid, pero o normal é que a xente compre das 4 provincias galegas. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, verán, verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán Verán e imos agora coa sección Planeta Rías Baixas, porque xa saben, aquí temos un mundo de cousas que amosarlles. Hoxe marchamos ata o Concello de Noia coñecer o Museo do Mar. A nosa guía local é Andrea Varela. Boas tardes a todos e benvidos ao Museo do Mar de Noia. O principal obxectivo deste museo é mostrar aos visitantes o vínculo que existe entre a actividade marisqueira e o pobo ou a vila de Noia, ademais de promocionar algúns dos recursos máis importantes do patrimonio urbano da localidade. Este é un museo tecnolóxico que mistura unha parte etnográfica de museo tradicional con ferramentas e utensilios, unha parte máis digital e tecnoloxizada. No museo podemos ver os restos da antiga muralla de Noia, que foi construída no ano 1320 a razón de que o arzobispo santiagués Berenguel de Landoira foi expulsado da actual capital galega e este, para refuxiarse, decidiu trasladarse a Noia. E como forma de agradecemento aos noieses, decidiu mandar a construir unha muralla. Esta muralla contaba con 12 portadas que coinciden cas actuais rúas principais do casco histórico da vila, tiñan aproximadamente unha altura de entre 3 e 4 metros, na que atopamos unha pequena parte que era o antigo muelle, onde atracaban as barcas e onde se levaba a cabo a actividade marisqueira. Como parte dos restos da muralla, hai 3 elementos significativos que podemos observar a simple vista, que serían unha roda dun muiño, que se atopa como parte da cimentación, un desaugue e, ademais, tamén un pozo. Neste primeiro andar podemos ver a parte etnográfica, na que se poden ver réplicas de sancosmeiros, diarios de navegación, utensilios e ferramentas relacionados co mundo do mar. E ademais tamén podemos observar unha réplica da documentación da Carta Pobra, que foi o documento fundacional da vila de Noia. No ano 1168, o rei Fernando II decidiu darlle unha concesión a Noia no que oficializaba o seu nomeamento como vila, pasando de burgo a vila,
e ademais tamén o nomeaba Porto de Compostela ou Portus Apostoli, quedando supeditada á Igrexa compostelana. Neste segundo andar podemos observar unha exposición de motores de 3 empresas principalmente, que serían Patelo, que fai motores en miniatura, accionados con aire comprimido, e podemos atopar dende drons ata motores de avións e incluso motores de barcos en miniatura. A tradición mariñeira en Noia remontase a tempos ancestrais, xa que existen evidencias de que na zona de Taramancos os antigos pobadores consumían este bivalvo. Máis tarde, na Idade Media, no ano 1238, Fernando II permitiulle unha concesión á localidade de Noia na que lle daba a exclusividade de producir saín, que era a graxa da sardiña, ademais de tamén venderse a sardiña que existía na ría con moita calidade e cantidade. Mais adiante, nos anos 60, comezouse a facer unha extracción masiva do berberecho e a ameixa principalmente. Esta forma de extracción da ría de Noia do bivalvo é artesanal, faise de forma artesanal, xa que levase utilizando sempre o mesmo utensilio que é o raño durante séculos, e ademais tamén faise de maneira sostible, xa que se cultiva o berberecho na ría criándose a cría pequeniña para podela máis adiante nas campañas extraer de maneira controlada. Ademais, esta maneira de extracción do bivalvo quere ser recoñecida a maior nivel sendo patrimonio inmaterial da humanidade. Pois nada, aquí continuamos no Verán Verán, aquí en Canal Rías Baixas, dende o Concello de Sanxenxo. Poñemos agora o foco na parroquia de Vilalonga, en concreto na súa tradición telleira e cerámica, que agora se vai plasmar nun documental. O seu responsable é Xan Leira, moi boas, que tal? Boa tarde. Que ves acompañada ademais de Dani do Pazo, que actúa como unha das túas principais fontes sobre o terreo, na parroquia de Vilalonga. Antes de nada, graciñas aos dous por vir. Quería te preguntar, Xan, en primeiro lugar, como xorde esta idea de plasmar esa historia da tradición da cerámica, da tradición telleira de Vilalonga, de traducir todo isto nun documental? Ben, eso xurde a partir, bueno, da relación artística e persoal que temos que teño con Dani do Pazo. Eu dedícome ao documental desde fai máis de 30 anos e en esta etapa da miña produción estou tamén poñendo o foco no que é a tradición da memoria local dos distintos concellos galegos, e a partir das distintas conversas que temos con Dani xurdiu esta posibilidade de facer un documental sobre a tradición telleira de Sanxenxo y de Vilalonga en concreto. Pareceme unha idea verdadeiramente formidable, así que, bueno, aproveito para agradecerlle a Dani ese agasallo que me fixo de poder entrar a investigar sobre un tema tan bonito e tan antigo, non? Claro, porque, Dani, a tradición de Vilalonga neste tema, non, da cerámica, da tella, do mundo da tella, ben de vello, máis ou menos. Dende cando podemos falar de todo este sector industrial que se foi desenvolvendo na parroquia? Eso ven xa de moi antigo, de hai un par de séculos aproximadamente. Bueno, nas conversas con meu amigo Xan, todo empezou relatándolle un suceso
que había tido como testigos ou como vítimas principais dúas tías abuelas miñas. O relato era un tanto peculiar ou curioso, entonces a raíz de eso Xan interesouse, eu funlle enseñando o que é Vilalonga, pois un pouquiño a xeografía de que se trataba, fomos atrás no tempo e aí xa apareceron as telleiras e todo o tema relacionado co barro e, bueno, así como Xan quere agradecer, son eu que lle teño que agradecer que se interese, en este caso, polo meu pobo natal, que é Vilalonga, e ao que pois sempre miro, este onde este, sempre miro hacia Vilalonga. Cando falamos de Vilalonga, que máis que menos pensa non precisamente nesas telleiras. Cando foi o momento de esplendor de toda esa industria? Cantas telleiras chegou a ver en Vilalonga ao mesmo tempo? Bueno, chegou a haber un montón delas, lóxicamente estamos falando eu penso que o momento álxido, Xan está actualmente máis documentado que a min, porque eu teño que as conversas familiares e todos esos... A propia vivencia, non? Sí, pero lóxicamente non é unha vivencia miña, é vivencia dos meus antepasados, o que a mí me contaba a miña aboa, meus pai, entonces, bueno, pero sí que chegou a haber a principio de século, verdad, Xan? Sí, na segunda mitad do século XIX e o século XX foi cando se concentrou moito máis o tema da industria telleira. Por qué? Porque Galicia estaba vivindo un proceso de urbanización, dúas cidades, principalmente Vigo e A Coruña, eran as que iban medrando e, polo tanto, había que fornecer a esas cidades, evidentemente, de todos os recursos necesarios para a súa construcción. Polo tanto, digamos que aí é onde temos que situar a importante cantidad de telleiras e logo xa de industrias con un pouco máis de pretensión económica, industrial, con un refinamento tecnolóxico tamén importante. De feito, a empresa Campos, que é unha empresa punteira a nivel da produción de materiais producidos co barro desta zona, que exporta a moitos países do mundo. Por lo tanto, digamos que Vilalonga, aínda hoxe, ten moita importancia no mundo da cerámica. Claro, o que comentabas, non quedan os restos, evidentemente, non esa icónica cheminea non das antigas telleiras, pero esa continúa habendo unha telleira, non, asentada en Vilalonga e, ademais, punteira, non? É unha industria que exporta a moitos países do mundo, o sea, que trascende o marco do que pensamos dunha telleira. Unha telleira, cando pensamos en eso, pensamos en una pequeña industria de características familiares, con rudimentos muy elementales de producción do ladrillo ou da tella. Pola contra, agora, ao falar dende xa de casi 50 anos de industrias campo, estamos a falar dunha gran empresa que, como decía antes, exporta a moitos países do mundo e con tecnoloxía de punta para a produción de todos os seus recursos. O que é evidente que o asentamento de todas estas industrias na parroquia supuxo a súa transformación, non? Iso tamén se está plasmando, non, en base a toda a información e todas as fontes que ti puxeches da man a Xan, estáse plasmando, non, no documental como foi esa transformación, porque cambiou todo, cambiou a paisaxe tamén. Efectivamente, sí. Eu recordo de neno que baixábamos en bicicleta á zona onde estaban as antiguas telleiras, á zona, as inmediacións de Cerámicas Campo, e íbamos aí a bañarnos e a recorrer eso en bicicleta, e aí había cantidade de que, como se chaman xa, os yacimientos, onde se extrae o barro e tal. Eu recordaba incluso que miña aboa, meu pai, me falaba de que antigamente a eso o barro sacábase do mar, iban ao mar en uns barcos e sacaban un barro que era moi especial, que era un pouquiño como o ouro dos barros, e sacábase do mar nunhas condicións pois verdadeiramente duras. Hoxe en día sería impensable, pero en esa época era unha das fontes da que as familias vivían. Bueno, de feito, hai un mes atrás estivemos grabando
grabando algúns testemunhos de persoas xa maiores que nos relataban o que era ir ao traballo das barreiras, que así se lle chama, ao mar. Entón, digamos que máis ou menos a forma de ir na procura do barro, dese barro de calidade do que falaba Dani, rico en caolín, que é un mineral así moi apreciado en esta industria. Entón, digamos, iban con pequenos barcos e logo asentaban o barco en un lugar determinado donde xa sabían que ali había boa materia prima, deixaban que a marea baixase e entón, aproveitando as horas da marea baixa, baixaban as persoas con madeiras. Moi pretiño da costa, estamos falando, non? Sí, tamén, sí. Entón baixaban coas madeiras e iban metendo as madeiras como tratando de reservar unha superficie determinada, iban baleirando eso de area hasta chegar a terra e a partir de ali empezaban a subir a terra, o barro, ao barco. E iso era o que logo se comercializaba. De feito, había distintas calidades, por lo tanto, tamén as persoas que iban ao barro tiñan xa esa sapiencia, ese coñecemento, e iban diferenciando un tipo de barro de outro tipo de barro. O sea que, bueno, afortunadamente tivemos a sorte de contar con estes testemunhos, así que, bueno, eses testemunhos conformarán en parte a narrativa da nosa película. Agora falamos desas fontes nas que bebeches, como se soe dicir, para construir o documental, pero claro, falamos da transformación da paisaxe cando se asentan as telleiras, pero logo houve outra transformación, cando se deixaron de traballar esas barreiras, como vos dicides, non? Ese espazo converteuse nun punto para o nacemento de nova biodiversidade, nun punto natural, nun reclamo tamén paisaxístico, logo desa etapa industrial, non? Sí, porque efectivamente no momento que extraen de diversos localizacións o barro e quedan esos pozos con auga, a partir de aí, bueno, corríxeme a natureza fai que, pois, ahora mesmo é un espacio protegido por aves de paso, que bueno, que algo tendría que ver todas esas novos pantanos ou bueno, pois, eses yacimientos donde ahora son pozos de auga, que bueno, que ahora hai unha biodiversidade fantástica. Hai que pensar que en aquela época a industria do barro en toda esta zona da ría de Arousa era unha zona rica en barro, en bons barros, e polo tanto, claro, había todo un comercio de compra de terras relacionadas coa explotación do barro, da terra, e polo tanto, digamos que había todo un comercio onde había xente que sabía que tal finca había boa terra como para poder explotar. Entón, bueno, había todo un comercio e unha especialización na procura de esas fincas, na compra, na comercialización, da venda, e claro, evidentemente as leis en aquelas épocas do século de comezos do século XX non eran unhas leis que se levaran a cumprirse en canto a restauración do lugar, do entorno, e polo tanto, bueno, moitos deses propietarios deixaban esa mina como a deixaban, e logo a natureza afortunadamente encargouse de restablecer unha nova orden biolóxica e a partir de ali a riqueza paisaxística que temos aquí en Dena, ¿no? E en Sanxenxo e no contexto e no contorno da ría de Arousa. A natureza sempre acaba conquistando todo. Acabou resolvendo o problema xerado polo ser humano, ¿no? Exactamente. Bueno, falábamos antes xa desas fontes nas que estás, bueno, buscando esa información, deses testemunhos, deses veciños. Contanos un poquinho como está sendo todo ese proceso de recompilación de toda a información que te están trasladando. Bueno, fundamentalmente aí é onde Dani está facendo un traballo enorme, non solamente de levarme a coñecer o entorno natural, paisaxístico e industrial relacionado coa industria do barro, sino tamén contactándome con xente maior en principio, que son as que nos poden dar esa vivencia de primeira man, por ser eles
ou venos protagonistas dese traballo ou por ser descendentes de persoas que xa traballaban o tema do barro a finais do século XIX e comezos do XX, no? Evidentemente a recepción e a riqueza da información desta xente foi moi valiosa, e a idea é, e agradezo tamén a divulgación que temos hoxe sobre este tema para dar a coñecer a veciñanza de Sanxenxo que estamos producindo isto e que en setembro seguramente faremos unha convocatoria pública en algún lugar, en algún centro social de Vilalonga para que a xente poida vir. No, a xente poida vir para coñecer a nosa proposta de recuperación de memoria local e para organizar evidentemente a rodaxe xa con unha maior cantidad de testemunhos. Os meus traballos se caracterizan sempre por contar con fontes primarias, que son as persoas que protagonizan as historias sobre as que eu quero traballar, e evidentemente neste caso non vai a ser unha excepción. Así que, bueno, aí é onde Dani está colaborando fortemente conmigo para, bueno, espallar esta proposta e poder devolverlle ao pobo de Vilalonga e ao conxunto de Sanxenxo esta historia tan rica, e tamén de paso esa historia primixenia da que me falou Dani, que foi o afundimento dun galeón que iba ao peixe ao Grove, que afundiu con 23 persoas mortas. Entón, bueno, un pouco tamén o noso sentimento estar rendirlle unha homenaxe a esas persoas e tratar de, bueno, institucionalizar ese día en homenaxe a xente do mar. Precisamente vos quería preguntar por ese afundimento ocorrido no ano 1940, como moitas veces se comentou unha traxedia silenciada naquel momento, como ben dicías, 23 vítimas mortais. Que vínculo ou que relación ten, se que ten algunha relación, este afundimento deste barco co tema da industria de Vilalonga? Bueno, o vínculo era que xente que traballaban nas telleiras ese día, ao ser fin de semana, foron con un dos barcos a mariscar. Entonces, en esa época eran xente nova, sobre todo mulleres, de edades entre 18, 17 e 25 anos, e había nenos pequenos. Por qué? Porque nesa época, bueno, pois, cando alguén iba a traballar tiñan nenos de 3, 5 anos, 6 anos, o que facían era leválos con eles, entonces esa foi a razón pola que a maioría das vítimas eran mulleres moi xóvenes e nenos pequenos. Eu eso seino porque miña avoa, de pequeno, contoume esa historia moitas veces. Bueno, dúas irmáns de miña avoa pois foron vítimas dese suceso, entón eu teño moi fresco e quedoume moi marcado. Ese foi un pouquiño o inicio das conversas con Xan. A raíz diso, pois, foi un pouco o vínculo que nos levou a todo o tema do barro, das telleiras e iso. Supoño que no documental tamén se busca un pouco de reparar este episodio e polo menos dignificar esas vítimas que foron ocultadas no seu momento, non Xan? Exactamente. Eu creo que o sentido de traballar coa memoria local, e cando eu falo de memoria local é falar da xente do común, desa xente de traballo diario, anónimo, e que esa xente tamén ten unha historia para ser contada e que merece ser contada, porque neles aniña gran parte da nosa cultura ancestral, da nosa tradición, e polo tanto, bueno, ese é un pouco o gran sentimento que temos a la hora de producir este tipo de documentais, convertir a esta xente maior en protagonistas dunha película e poñelas en un lugar de prestixio, de valoración, e que a súa historia non se perda.
Bueno, xa nos comentabas que xa tes aí en axenda tarefas para o mes de setembro, pero claro, a pregunta é obrigada, sí. Cando se vai publicar, cando este documental vai sair á luz, cando van poder ver todos os veciños? Bueno, o reservaremos para Nadal, seguramente. Nadal. Seguramente. A contestación me dice, cando esté rematado. Cando esté rematado, sempre eso. Neste caso non hai un... No, pero seguramente antes de finais de ano faremos esta estrella e logo cara a finais de febreiro agardamos poder facer un acto de homenaxe a estas persoas que morreron nese naufraxio. De momento o nome provisional, teño entendido, é a tradición telleira e a cerámica de Vilalonga, pero creo que a cousa non vai acabar así, non? No, é un nome moi técnico, un pouco para situarnos e para que desde o punto de vista productivo non se perda en canto aos obxectivos do teu traballo, pero bueno, teño que atoparlle un nome, bueno, con máis riqueza emocional e histórica. Bueno, pues está claro que en calquera vila, en calquera parroquia, en calquera aldea, se escarbamos un pouco, atopamos historia, atopamos información de moitísimo valor. De seguro vostedes están con algunha persoa maior agora vendo o programa e comezan aí a buscar información, atoparán da súa parroquia ou da súa aldea, pois partes moi importantes da historia e, dende logo, cousas que non convén esquecer. Nos imos ir rematando o programa, antes temos unha derradeira parada no noso set musical coas lembranzas, pero nos quedanos, antes de nada, agradecervos, Xan e Dani, a vosa visita hoxe ao Verán, e se vos parece, rematamos co broche final con Martín Kodax levantando as nosas copas. Pasalle aí unha a Dani, por favor, aí está. Brindamos moi ben. Éxitos. Por Vilalonga. Eso, éxitos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán.
Co patrocinio de Adegas Martín Codax e Concello de Sanxenxo.